A nova da detención deste sonense con iniciais JM causou unha gran repercusión na vila, ao tratarse dunha persoa moi coñecida. Ao parecer, segundo informaron fontes da propia Garda Civil, as investigacións iniciáronse despois de ter coñecemento de que este individuo, duns 60 anos, se puidera estar dedicando ao narcotráfico na zona. Nun control que lle realizaron, sorprenderono portando uns 10 gramos de haxís, dispostos para a súa venda en monodoses, ademais dunha importante cantidade de diñeiro en metálico, cuxa procedencia non puido acreditar. Nun rexistro posterior no seu domicilio, os axentes atoparon outros 32 gramos desta sustancia, 6 kilogramos de marihuana e 380 euros en efectivo, así como tamén diferentes obxectos e documentos relacionados coa venda de sustancias ilícitas. Coa súa detención, a Garda Civil dá por desartellado un importante punto de venda e distribución de droga no municipio.